Opa, xentiña da boa! Recetón o de hoxe. De mollar o pan, sabedes? De mollar o pan, aí. Rico, Imos traballar con algo moi curioso. Tedes que mirar vosotros por internet, galiñas que poñen ovos azuis, non? Eso, mirades por internet. Non busquedes monos con ovos azuis, que vos levades unha sorpresa tamén. Imos facer un revolto, pero un revolto non na tixola, como solemos facer, que moitas veces temos esa prisa e fais ese revolto en 3 minutos. É o causo máis recurrente que hai, non? Que temos para cear e tal, veña un revolto rápido, veña con cal cousa que temos na casa. Hoxe imos a tardar un pouquiño máis en facer ese revolto. Ora, cuidadiño, a diferencia está marcada, xa me diredes. E para iso, para facer un revolto fai falta un par de ovos, non? Como mínimo. Así que un par de ovos ha de ter Rafa Durán tamén, non? A ver por onde anda o noso compañeiro. Rafa, amigo, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Vincios, chef, provincia de Pontevedra, aquí en Gondomar. Porque se queres ovos azuis, eu levoche ovos azuis, vermellos, verdes, amarelos ou da cor que queiras, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes o que fan 3 ovos no deserto? Unha sombra de 3 pares de ovos, non? Porque o sol dá, entón fai sombra, 3 pares de ovos. Presento vos a Pablo, que é responsable destes ovos azuis aquí en Vincios, en Gondomar, e desas galiñas, que son as responsables tamén, non? Mais que ti, aínda. Correcto. Esta é a galiña araucana e a titular dos huevos. Araucana. Araucana. De onde é originaria esta galiña? Pois, en principio, originaria de Chile, inda que é unha mezcla de dúas galiñas. A que sería a quetro, que é un pouco a que lle dá estes aretes, e a que sería a barba. A quetro? Sí. Quetro? E despois a collonca, que é un pouco responsable de ter esta parte recula, non? Que é como se o cu pois baixara para baixo, non ten rabo, é unha galiña sin rabo. O chef pediume que lle levara ovos azuis. Estes son os ovos azuis, non? Correcto. Aquí teríamos os ovos azuis das auténticas e aquí habería ovos azuis dunha mezcla. Unha mestura. O ovo azul ten o que sería o color azul, é un gen dominante, quere decir que mezclando esta galiña con calquera outra é como se mezcláramos os dous colores dos ovos. Vale. Entón, cando collemos galiñas normales de color crema, a fusión dese color verde co color crema produce un color verdoso. Verdoso, así azulado, non? Correcto. Son un poquinho máis pequenos. Un poquinho máis pequenos que os ovos normales. É unha galiña que pon algo menos, pon sobre uns 160 ovos ao ano, en comparación cas industriales. Si ben é certo que as industriales sobre os 3 anos suelen estar xa moi descalcificadas. Entonces son galiñas que teñen unha vida útil, por decirlo así, máis larga que as propias industriais. O sabor deste ovo, que me podes dicir? Que se diferencia dun ovo? O sabor é máis ou menos parecido. Aquí a diferencia radica na forma de cría, que o animal este solto pola finca, que coma insectos, que coma erva, que non se usen piensos industriais para a alimentación, iso que fai realmente que o sabor sea moito mellor. Menos colesterol incluso, non? Bueno, iso é un mito. Pode ser. Xoanqui, váleche? Valen perfectamente, hombre. Non se vou a mandar, mellor yo os damos a produción, mellor, que os fagan chegar, sentido. porque non quero que se rompan. Graciñas, Pablo. Estaremos atentos a ver que fai Xoanqui na receita, non? Perfecto. Claro. Témolos aquí, azuis. Mirade aí, que virguería, que bonitos son, Estos son os outros que explicaba, que son de outras galiñas, non mestura. Eu xa os coñecía por Emilio. Vendille un bote a Macuca e regaloume uns huevos azuis. A verdade é que saben igual, saben prácticamente igual. Influye moito a alimentación da galiña, que se o querido compañeiro un pouquiño metemos o millo, metemos que vaya picotando por aí, e os ovos están ricos. Bueno, imos facer eses ovos que van no revolto, vai a ser lento, pero despois aquí vamos a facer unha salsa de tomate que ten a súa amiga, vale? Con ese tomatiño, cebola e tal, ten a súa historia. Para o revolto, básico, unhos allos tenros.
Se non tedes allos cerros, calquera cousa que tedes por casa, calquera verdura, podes facer un revolto, incluso sin nada, evidentemente. Pero sí que o alliño dalle ese toque, non? Moi rico. E aparte, vamos a coller esa cabaciña e imos a marcala. Na grella, na tixola, neste caso, o que poñemos a marcar a cabaciña. Emplatamos con ela, botamos esa salsiña de tomate por riba e despois o ovo, o revolto de ovos. E outra curiosidade máis. Isto, para o que teñades en conta, primeiro porque está moi de moda, non? Na cociña actual e demais, pero imos incurtir unha xema. Eu xa teño aquí un par delas, xa levo un par de horas, non? Encurtidas, pero vamos a saber como se fai. O que se fai non curtido é formar unha película un pouquiño máis dura ao redor da xema e o dentro queda moito máis blandiña. Rompes, é moi gracioso, moi simpático, sabe moi ben, queda outro xeito de untuosidade, e aí xogamos cos tempos, porque se o deixamos 2 días en sal, aí xa é como unha gominola, e incluso podemos relar para facer outros pratos. Arrancamos, non nos enrollamos, vale? Ben, o primeiro que imos a facer é co curado das xemas. Por suposto, a clara tamén aproveitamos, Collemos un cunquiño e braga. Aí está. E imos usar este, non? Mirade. Bueno, aquí jardamos esta... Bueno, aquí tedes, ves? O juego igual, Eso. En esa camiña asentamos aí con cuidadiño. Ahora tapamos e deixamos aí 2 horas. Eu que xa as teño, mirade como queda. Para quitar así do sal, vou coller un prato. Hola! Pepiña, como anda? Xa estou aquí moi ben. Mira, eu se non veño verte cada día vai-me mal. Xa vexo, xa. Sí. Boto-te de menos. E dice, vou ver que fai. Pega polo tupper, como sempre, como todos os días. A mí non me engaña. Bueno. Pero tamén veño ver que fas, Vou facer algo, vaiche gustar. A ver. Ti que andas a 1000, andas a 100, dun lado para outro sempre. Vamos a facer unha salsa de tomate invertida, que che parece? O que? Unha salsa invertida, salsa de tomate invertida, sí. Eu non entendo salsa eso. invertida. Invertimos en bolsa. Bueno, tamén podes invertir os que tedes. A ver, unha salsa de tomate invertida como é, loco. Mira, ven para cá, mira. Xa teño os tomates lavadiños, teño... Vai parando unha cebolanda. A ver, veña. Toma, un coiteliño. Aí, toda? É grande, ten razón. Dame a mitade solamente. A mitade, solamente vai me chegar. É abondo, verdad? Invertida, es moito, Mira, o que vamos a facer, isto cando chegamos moitas veces á casa, que temos prisa e queremos facer unha salsa de tomate, faise moito, A ver, eu usei da salsa de tomate de toda a vida. A de toda a vida? Se enseño, ti sabes facela normal, non usala así de revés. O que pasa é que xa fixemos moitas veces así, os compañeros aprenden, sabes, a facer outro xeito. Eu non sei como vai ser isto, Non todos teñen todo o tempo para facer 7 salsas de tomate durante a mañá como tes ti. Bueno, por eso, saime moi ben. Sí, sí, xa o sei. Como fago. Bueno, outro día, hoxe vamos a facer esta, xa verás. A facer esta, bueno, mira, veña. Collemos o tomate, temos lavadiño, vale? Vale. Quitamos o pedúnculo. Moi ben. E botamos, bueno, o pedúnculo e todo o que teñamos aí, que este non fai falta picar máis, porque isto xa se encarga a picadora de picalo. Aí, e aí. Un dentiño de allo. Un dentiño de allo, está Veña. Veña. Dame aí, vale, oi, mira que ben me ves. Ves? Lástima non fajo hoxe unha tortilla, puñeche a parar patacas xa toda a mañá. Home. Bueno, contame máis cousiñas. Pois non sei, a ti que metes alogo estes ovos azuis. Eses ovos azuis, ti sabes deles, non? Home, sí, porque... veñen, non? Sí, o que pasa é que eu non sei, que non sabía que ti tamén usabas desto. Mira, os ovos azuis son moi curiosos. Son bonitos, ademais. Son bonitos. Sí. Lástima, dice como son de máis cores, non o sei, Bueno, non nos vin de máis cores, pero mira, os azuis na miña casa, meu avó xa os tiña fai moitos anos. Sí? Cando eu era cativa, sí. Isto é das araucanas, non? Araucanas, sí, señor. Sí, señor. Fixos de non me lembraba, Sí, galiñas chilenas. Notase polo cacarear, non sabe? Sabes? Mira, xa non me lembro. Un deixa chileno, sabes? Sí. Xa non me lembro como eran as... Porque era moi cativa, pero sí, é verdad que me chamaba moita atención os ovos azuis,
E total son moi como os ricos. outros, non? Son como os prácticamente, outros. prácticamente, sí, son prácticamente iguais cos outros. Non teñen diferencia, eu non lle noto diferencia. E comín Xa. moitos ovos, Sí. No, Ademais, pero son moi graciosos. é curioso dos ovos, verdad? Que antes os médicos decían, solamente un ovo, 2 ovos a semana, non sei que. É Ahora non, verdade. agora podemos comer un ovo aí. Un ovo ao día, polo menos. Bueno, Ao se día. estás sandis, que se estás ben... Si estás ben, Como min, oi? efectivamente. Eu podo comer un ao día, se quero. Ourego. Un chisquiño de ourego. Isto podemos botar ao final tamén, E depois ao final, para que brille máis a salsa, que este máis, non quede triturado tan verde, botamos o perexil. Pero eso ao final. Esta invertida daquela, porque a primeiro trituras todo, xa. Efectivamente, facemos ao revés. Normalmente, que facemos? Normalmente o que collemos é É un pezo pola tixola. a tixola e despois trituramos, non? Sí. Bueno, pois agora, para non ter que cortar e non ter que botar todo o tempo e tal, facemos isto. É un xeito máis, vale? O que sí, vai nun cazo e ese cazo vai tapado, porque eso fai un chop, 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 chop. Ah, vale. Home, máis rápida, así. Claro, máis rápida. Máis rápida. Aí. Ti non confías moito, non, Neto? Parece raro, non? Vou ter que volver despois pa vela. Vaya por Dios, por que A varios ovos, así. Por que falaría eu esto? De que non lle... Bueno, xa o temos. E agora vai todo isto para un cazo. Para o caciño, moi Para un ben. caciño, sí. E de Pois xa aí, te deixo aquí, xa te vas. Xa botas aí, sí, Pero sí. mira, Eu veño aquí un chisquiño. Que vas a vir despois, non? Home, esta salsa invertida teño que ver como queda, que non a Como fixen na queda? vida, a verdade. Pero bueno, Ben. pareceme moi rápido, Moi rápido, a ver, mira, xa o temos. Cantas veces dá pereza tes que abrir un bote? Que bote, nin que Sí. carallo. Collemos e facemos aí con 2 tomates, unha cebola, facemos así. Ora, mentre facemos o resto da receita, chup, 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 vaise fervendo e queda lista. Genial, pois Queda veña, moi ben, deixote daquela, Cos Vale, oviños, Isa, volvo oye, despois, vale? un biquiño, saúde das galiñas. Vale, o As cocho, araucanas. o do cocho tamén, dalle unha mazada de Veña. miña parte. Vale, chao, Viña, ata mañán. adiós, con Dios. Tremenda, Isa, venga polos tazos, non sabe, eu creo que... eu creo que levanta a persiana polas mañás e xa bota un pustiño para fora. A ver o que está a facer. Vale, veña, adianta, meixeiras, que eso non prende. Dalle, dalle, aí vai, aí vai, aí vai, para adentro, toda a salsiña para adentro. Ben, unha culler para axudarme. Eso é. Aí tapamos, Tapamos porque isto vai a saltar. Vale. Onde teño esa tapiña? Bueno, por suposto, sal e pementa, Como non teño tapa, para aquí, fajo así. Este que é máis pequeno para aquí, este vai para aquí. Un chisquiño de sal e un chisquiño de pementa. E o perexel hasta o final non o vou a botar, vale? Hasta o final de todo. Porque senón a paja. O perexel é moi rico cando está fresco, pero unha vez queda difuminado como cozas, aquí queda aí, o sabor queda integrado, que está ben tamén, non? Ter un pouco, pero a mí gusta máis así en fresco. Bueno, aí deixamos. Moi ben, continuamos. Mirade. Un cunco grande. Aquí metemos a clara de ovo de antes, isto non vai, isto non o tiramos. Ben. Metémoslle estes ovos, deixeme isto por aquí. Eso. De cantos os facemos? Temos 3, aquí xa temos 3 metidos, 2 claras, vamos meterlle un dos outros. A de chejar, non? Así a de chejar, veña. Isto podemos tirar de para fora? Si, no, no que me queda aquí o perexel, así que o vou a deixar. Un garfo. Este plantiño que xa o deixamos aí. E agora un garfo e adiante. Non temos que bater moito, Aquí o xusto, para un revolto, o xustiño. Aí está. Sal e pementa. Chisquiño de sal, chisquiño de pementa. E con isto, con estes allos e con esta tixola, vou quitar esta de aquí, que senón molesta moito. E con esta tixola metemos os allos tenros. Todos vamos a meter esta parte que é moi tenriña e moi rica. Isto casi se come así, a mí me encanta. Vale, é a proporción, de acordo? Non metemos todo. Eu creo que para 3 ovos, por un comensal, isto é unha cantidade xa decente.
Que vos quero que decir de un revolto que podes facer co que queirades, va? Que os máis ricos sí que se caracterizan os de allo, os de allos tenros, os de como se chaman, os espárragos verdes, tamén son moi típicos para facer un revolto. Ahora, eu feito revoltos isto de cocido. Moi ben, chisquiño de aceite de oliva e para dentro. Aquí é onde vamos a facer o revolto, o baño María. Vamos a coller un chisquiño de auga, o xusto para que este en contacto a auga co recipiente superior. Chega. Buscamos un recipiente, un cunco, que se adapte, que non se vaya para baixo logo. E aí prendemos. 3, 4, 5, 6, 7, vale. Esto témolo listo, isto vai por este orden. Isto fora. Os allos van de primeiros. Xa se están frixindo. Temos aquí o allo. E aquí, na salsiña este de tomate, falta un chisquiño. Só un chisquiño de azúcar. Xa sabedes, non? Por iso de compensar a acidez. Teño feito con mel, por dar ideas. Queda un pouquinho máis doce, está rico. Na casa usamos moita mel. Pon en riba do azúcar, para o café, para todo, xa. Mel a punta pala. Ben, bueno, esto témolo, Esto xa está quente. Os alliños listos. Por que os sei? Vedes que dice, ai, pero eso ainda non teñen cor. Teñen cor, pero teñen arume. Que é o importante. Son terros, temos que aproveitar estas cousiñas. E para dentro. Queredes máis torrados? Vale. Ahora, co saborciño así, é o que queres que vos diga. Moi ricos. Adiante. Vamos ir soltando cousiñas de aquí. Esto fora, para atrás. Tapamos aquí. Deixamos o temos no 3, o 4, o 5. Apagamos este. Este o 5, vamos deixalo. E se apagamos, isto teño no número 1. Porque está moi quente, voulle dar o número 2 ou o número 3. Allos encurtidos, isto tamén o podemos deixar fora. Perdón, allos encurtidos. Xemas encurtidas. O de allos encurtidos que o dejo tantas veces, porque o fago na casa. É moi doado de facer, 3 minutos. En 3 minutos fago un caldeiro de allo. Despois en boto temos allos para todo o ano. Todo o ano, non, que duran 2 meses. Bueno, adiante. Mirade. Para dentro cos oviños. E agora, paciencia. Moita paciencia, Unha culler. E imos revexendo. E isto vai callando. E cambio o conto. Cambio o conto sobre todo na untuosidade, non? Non é o mesmo. Cando facemos a tixola directamente, enseguida vais a humidade toda e queda seco. Pero así, pouquinho a pouco, eso, 3, 4. Ben. 5. Estou xogando un pouquiño ca temperatura, ainda non controlo moito. Ahora sí, ahora comezas a notar. E para que quede un pouquiño máis meloso, botamos un chisco de nata. Un par de culleradas. Unha cullerada. Moito máis non. Se chega a ser 6 ovos, sí. Botamos 2, 3 culleradas así con unha, vai chegar. Teño no 5, isto estou escoitando como está fervendo, vedes? Estase cociñando, Despois, se queremos, unha vez que o teñamos xa cociñado, o que podemos facer é destapalo. Que facemos se se destapa? Pois que se evapora. Entón queda a salsa máis concentrada. 5. Aí vai, voulle meter caña. Que senón, vosotros, claro, tedes que ir a ver o telexornal. Non podemos estar aquí máis tempo de xunto. Do xusto. Así que, dalle, ao 9, veña. Xa comeza o callo, voulle baixar un pouco, teño no 7. Vedes? Aí está. 7, 6, aí vai. A tixola, para a cabaciña.
Vou a poñer así, co rabo para fora, que non moleste. Moi rica, Sal e pimenta, e se queredes botarlle un pouquiño de pimento picante, quedalle moi ben. Marcamos un chisco de aceite de oliva. Aí. Isto aí a tope. E marcamos a cabaciña. E aquí nesa mesma tixola imos marcar, pero vai a ser meter e sacar o xamón. Agora, cando prenda, simplemente para qué? Pois para subir o sabor. Para subir o sabor do xamón, sin máis, nada máis que iso. Para iso, vou coller un prato para telo xa aquí. Listo. Isto, fora. Vamos. Ven por aquí, amixeiras. Como vai isto? Vale? Témolo. Mirade. Vamos dándolle volta. Entón non quedan moito máis suave. Aquí metemos dentro dun bolobán, o que lle chaman un cunco, ou collemos o fixen unha vez. Eses bolos que se venden para as hamburguesas e demais. Collo e metino no forno. Abrino por arriba, quitei un pouquiño a miga e metino no forno. E despois no fondo collí uns cogomelos, unha tixola e vai o fondo de cogomelos. E en riba eso para o forno. E despois, á volta, é cando metín aquí o revolto. Oye, espectaculares, porque ademais son unidades. Bueno, vedes, non? É dicir, por comensal, un bolete. Que era estupendo. Vale, gústame. Non perdades ollo. Aquí o chollo. Canto máis lento, máis suntuoso vai a quedar. Si tedes tempo, botade aquí 15 minutos, sin ningún problema. Ahora cambia moito o conto. E despois, en vez de botar, cando estás 15 minutos, en vez de botar 3 ovos ou 4, botas 6, 7 ovos, faz unha ración para 2, 3 persoas, e xa tes o chollo justificado. 7, 5, 4. Está subindo isto moito, 2 o teño. Xa o teño o 2. É que non me podo apartar de aquí agora mesmo. Porque aquí, de isto a pasarse, hai un nada, Bueno, mirad unha cousa. Para min, eu xa o tiña así. Para min. Dirades, ainda está moi líquido. Bueno, a min gustame así, e sobre todo nesta receita. Esa cabaciña, vamos a ver como vai. Ainda lle queda un pouquiño, Ainda queda un pouquiño. Vamos a seguir con isto. Isto xa o teño, xa non o vou facer máis. Apagamos. Apagamos, off. Fora. E reservamos. Por suposto fora da auga, Se non isto sigue cocendo. Aguanto. Vengo arrecendo do alliño por aquí arriba, me está subindo polo fuciño arriba. Cousa máis rica. Vale, ven comigo, Alex. Vamos atrás a por unha tixola de empratado. Xa verás que chulo vai a quedar. Esto xa o quitamos aquí. Ven para acá. Que teño por aquí. ¿Dónde estás, corazón? Con tu palpita. Aquí te ven. Yeah. Estos non a poñer aí encima, pero estos venden, se queda moi chulo despois poñer enriba da mesa. Fai moita ilusión. Xa fai un tempo, que a teño. Iba a poñer así, pero o que vou facer xa, si podo, xa en plato directamente, diante de vos. Ah, mirade, perfecto. Esto perfecto. E vamos a ver como está a salsa de tomate, empratarei diante de vos. Si teño a salsa de tomate ben feitiño ou non, ahora vos miro. O que vamos a facer, xa aproveito que teño aquí, está isto moi quente, facemos así, tiramos, que colla un pouquiño de sabor. Aquí, evidentemente, o sal empeza a subir. Temos que ter moito cuidado con respecto de salar o resto dos ingredientes. Que fai isto? É como cando torramos uns piñóns, ou cando vos dixen o truco do azafrán, de meter en medio do papel albal e poñerlle así un pouquiño o lume, sabedes? O olor multiplícase. Bueno, pois no caso de xamón igual. Facemos así, así e listo.
nada máis. Uno deixar aquí. Vedes? Sale esa grasiña, mi madriña querida, que cousiña, que rico. Aí, aí e aquí. Agora, deixame mirar como está esta salsa. Cuidado que queima, quieto. Ben, a salsa quedalle 10 minutiños, que é o chisco dun ollo, nada máis. O chisco deste ollo, en 10 minutiños teño a salsa. Vou deixar reducir un pouco, pero o conto vai por aquí. Esto metemos no fondo. Aí vai. Esta témola, ainda te quedan 2 minutiños tamén, Bueno, pois deixádeme aquí acabar, non tardo absolutamente nada, e xa vémonos agora. Agora. A receita de ovos azuis de hoxe vai rematar con cores cálidos. Introducimos no vaso batedor todos os ingredientes da salsa de tomate menos o perexil. Cocemos esta salsa nun cazo durante 15 minutos aproximadamente. Para encurtir a xema de ovo mesturamos un 70% de sal cun 30% de azúcar. Enterramos as xemas e deixamos madurar 2 horas. Para o revolto poñemos un cunco ao baño María. Introducimos os ovos, co allo terro fritido e remexemos ata obter a consistencia desexada. Por outra banda, marcamos nunha tixola a cabaciña. Empratamos e listo para comer. E a salsiña de tomate que acepta un chisquiño máis do grego. Na menguante de agosto, non é? Cando se quita. Es un cargas o meu sogro que é un crack. Vai-me recoller o grego, sempre me ten aí metido nun frasquiño, cuidado. Home, casa o grego desde logo aquí. Eu creo que aquí en Galicia tanto o grego como o loureiro son as ervas máis común. Bueno, perexil tamén, Tamén está no top 10 de ervas na cociña de Galicia. Bueno, pois aquí temos ovos azuis, caxema. 2 horas e algo estuvo aí. Lavamos con cuidadiño debaixo da villa, e así co dediño sacamos un pouquiño a sal, a poñemos aquí, e non me digas que non queda bonito. Bonito e ademais está boa, Aquí non andamos con tonterías nin con achadiñas. Está che bo. Un biquiño, unha aperta. Ata outro día. Chao.